Se o tempo acompaña, este venres 11 de maio repetiránse imaxes como esta, as rúas de Lugo convertidas no mellor escaparate do comercio de proximidade. Preto de 100 establecementos de todos os sectores participarán nunha nova edición de Mercado na Rúa, e xa van 12, con rebaixas de entre o 50 e 80% entre as que atoparemos verdadeiras gangas. E todo nun horario ininterrumpido de 10:30 da mañá a 8:30 do serán. Entón tamén pois é unha oportunidade para aproveitar aqueles que polo seu horario non se adaptan outros días, pois bueno, teñen aberto tamén o mediodía. Iniciativas como esta, promovida pola Asociación de Autónomas co apoio da Deputación e do Concello, son especialmente necesarias este ano para o sector. É un sector fundamental na nosa cidade, todo o comercio de proximidade, o comercio local, que ven pois, a manter un montón de postos de traballo, non? Estamos a falar de cifras moi importantes, pois de que o comercio representa o 16% dos postos de traballo e o 13% do PIB da nosa provincia. Este foi un ano moi duro para o comercio, pecharon moitas tendas, e, bueno, a verdade é que o comercio necesita eventos como este por varios motivos, entre outros, porque sin este impulso económico, pois algúns terían que pechar. Precisamente o Street Market será o mellor reclamo para que lucenses e visitantes merquen e, sobre todo, coñezan estes comercios de cara a futuras compras. Queremos atraer, polo tanto, a toda esta xente para que conozcan de preto o que ofrece o comercio de Lugo, que en Lugo temos de todo, con moi boa calidade e con diversidade incluso de prezos asequibles a todos os bolsillos. Polo tanto, animo a todos os lucenses a participar da festa na rúa, do Street Market na rúa deste próximo venres. Nesta tarefa de apoio ao sector volverá a sumarse unha edición máis á Fundación TIC. A Diputación pois, vai a colaborar estando presente a través da TIC, da Fundación TIC, vamos a estar facendo pequenos vídeos e pequenos reportaxes de tal maneira pois, que difundamos a través das redes pois, todos os comercios que están colaborando. A de Autónomas de Lugo é unha das preto de 180 asociacións cas que colabora a TIC para difundir o labor que desenvolven.